Dende sempre, as mulleres na música compoñían, creaban e interpretaban, aínda que xeralmente o seu papel se restrinxía ao entretemento familiar. Pouco a pouco consegue profesionalizarse, irrumpindo nos espazos públicos para ser un referente en moitos estilos e instrumentos musicais reservados ata o momento ao home. Mulleres profesionais que desenvolveron carreiras de éxito como a da cantante de ópera María Callas ou a de expoñentes do soul e do rock como Aretha Franklin e Janis Joplin ou a saxofonista Peggy Gilbert. Elas e outras moitas anticiparon un escenario actual no que as mulleres lideran bandas de rock e metal, dirixen orquestras sinfónicas e son fonte de inspiración das novas xeracións. A directora da orquestra Inma Xara, a cantante de ópera Ainhoa Arteta, as gaiteiras Cristina Pato e Susana Seivane, ou referentes do panorama indie como Lourdes Hernández, son hoxe prestixiosas profesionais. Mulleres que, a través da linguaxe da música, expoñen con paixón a súa identidade.